E agora imos falar de moda, pero dos máis pequenos da casa. A moda infantil e xuvenil é un sector que move milleiros de euros ao ano e en Galicia temos firmas moi importantes. Imos coñecer unha empresa familiar que leva nada menos que 50 anos no mercado. Chámase Foque. Para iso visitamos as súas instalacións que teñen en Nigrán, na provincia de Pontevedra, e amosámoslles algunhas das súas propostas para a vindeira temporada. Foque é unha empresa de moda infantil que leva no sector 50 anos. Este ano estamos a celebrar o 50 aniversario. Pois presenta dúas coleccións ao ano, primavera, verano e outono e inverno, sempre dedicado á tenda multimarca. Foque está situada na comarca de Nigrán, unha empresa do sector textil que en estes intereses está a exportar vende tanto en toda Galicia, en todos os povos galegos, en todas as cidades importantes de Galicia, como en toda España. O sea, temos unha posición a nivel nacional moi importante. O que vamos ver agora é a colección de primavera-verano do ano 2013, o que presentamos en FIMI e en Piti Bimbo, porque estamos exponendo nas dúas feiras máis importantes do mundo. É unha colección que está dedicada aos sabores do verán, o sabor da fruta fresca, o sabor do mar, o sabor do verán, dos helados, todo o que o verán nos inspira nos sabores é o que vamos ver nesta colección de verán. Nas nosas instalacións comenzamos xa coa distribución da nova campaña outono-inverno, que para esos 1.500 puntos de venta que temos en toda España e no resto do mundo. É unha colección que basámola nos marcos, nos marcos que marcan, valga a redundancia, a nosa vida. Os tecidos e os colores que utilizamos na campaña outono-inverno 2012-2013 son tecidos de lana, fundamentalmente, tecidos brocados, elaborados, moi ricos, tafetas. Os colores que utilizamos fundamentalmente son os colores terra, os colores morados con petróleo, colores moi de inverno, moi outonales. O look de Foque estáse a completar perfectamente con os complementos que utilizamos, dende a diadema que levan as nenas ata os zapatos, as botas. Estamos a buscar sempre que a mamá teña facilidade de comprar un total look de Foque, da nosa empresa. Creo que o éxito de Foque nestes momentos é o equipo que está traballando para a nosa empresa, que é moi importante, o bo equipo tanto de ventas como de diseño e de producción que hai na empresa, fai que as coleccións gosten cada día máis e que a xente as compre, que é o importante.